as campanas de Sabiña, tiñamos unhas campanas antiguas, foronse deteriorando porque as campanas antes dábaselle máis uso que agora. Antes as campanas era o medio que tiñamos para comunicar sus veciños. Cando sonaba a campana, tiña sempre un motivo. Antes se había un incendio ou había lume nunha casa, que pasaba moitas veces, pois tocaban as campanas para que os veciños todos acudiremos, porque éramos o medio de axuda que tiñamos, non tiñamos máis. Entón, cando morría unha persona no pueblo, sabíase se era homo ou muller, dependendo dos toques da campana. Entón, as campanas, claro, además de que tiñan moito uso, tiñan moitos anos, foronse deteriorando. Entón, por Sabiña, como por outros pueblos, xa viñan outras tecnologías e viñeron a ofertar esas campanas que hai en moitas iglesias. Pero a xente de Sabiña é unha xente moi tradicional e sempre tratamos de manter as nosas cousas que tiñamos de antes, como temos a nosa casa rectoral e temos moitas cousas que fomos restaurando e non as quixamos perder. Entón, os veciños juntáronse todos, todos colaboraron, e entón Don Mario, o cura de Sabiña, que leva 56 anos aquí, xuntou a 4 ou 5 veciños que foran con el para axudarlle. Temos outro cura tamén que xa é propio nativo de Sabiña, que é Don Ramón, que tamén colaborou moito no pueblo para axudar a restaurar todo. Entón, foron encargar unhas campanas de ferro fundido, unha grande e unha pequena, tal como estaban as outras, pero claro, unhas campanas novas, porque as outras apenas sonaban e necesitábamos oíles sí ou sí, porque se agora chamamos o 112, antes teníamos o que a campana nos chamaba. Entón, fixeronse as campanas, xuntaron os cartos entre todos os veciños, e son as campanas que agora temos. Eu non podo dicir con exactitud o tempo que teñen as campanas, pero as campanas agora eran moi pequenas, cando o meu pai marchou a lá en Carajales, todos xuntos e todo, supoño que cerca de 50 anos terán. Temos a campana grande e a pequena, que é a que marcou os tempos e os avisos de cando hoxe só é para cando hai uns enterros ou un funerales, pero antiguamente utilizábanse casi todo.